plenario porque para un unha petición do xuzgado hacia do Consello. Non sei que explico o secretario que é un proceso judicial o cal nos pide unha documentación e temos que respectar en tempo e forma. É bastante lioso xa o que é reunir todo a unha licencia do árbol desa SERTE e todo o proceso volverlo a remitir ao xuzgado que nos pide a documentación toda. Exactamente, omitimos algúns documentos do expediente que nos reclamaban porque estaba en diversos expedientes de partido, en papel, electrónico tamén, e non enviamos todos. Nos require o Consello Consultivo que ten que realizar un ditame que solicitamos en pleno, e tamén omitimos un trámite esencial que era a audiencia posterior da proposta de resolución porque normalmente é antes. Nosotros seguimos o procedimento, pero entendo o Consello que o introducir o suposto de nulidade parcial, as partes debían ser escoitadas tamén, debían ter acceso para que non estimasen. Entón, este trámite é para retomar dende prácticamente o inicio tras a declaración de inicio do procedimento que fixo o Pedro. É un trámite procedimental, basicamente. Algo que dicir? Sí, vamos a ver. Efectivamente, estamos neste trámite en base ao que dio a resolución do Consello Consultivo de Galicia. Trátase de precisar e complementar o expediente de nulidade de revisión do oficio da licencia otorgada 8 de setembro do ano 2017. Ben, nesta proposta da alcaldía está motivada. O Consello Consultivo viu irregularidades na tramitación do expediente desde o inicio, prácticamente. Senón que vostede dita a resolución de inadmisión da revisión do oficio no seu perfecto dereito, está legitimado, pero tamén están legitimadas as partes contendientes por a licencia otorgada o 8 de setembro a recurrir a vía contenciosa administrativa que así fixeron. Ben, o que se di nesta resolución da alcaldía é moi grande para este concello. E por que o digo? Vamos a ver. Me remonto pois as normas urbanísticas. O Concello de Carnota, eu xa dixen nun pleno anterior, non hai unha planificación do territorio. Estou en tramitación, ou está en tramitación o Plan Xeral de Urbanismo, o cual, a non ter eso aprobado, xenera unha inseguridade xurídica. Iso está máis que demostrado. Que pasa? Aquí hai unha petición dunha licencia para a construcción do que é un centro de interpretación de aves mariñas e o seu avistamento e tamén o campamento turístico. A licencia é esa. Esas dúas peticións que se deciden na licencia do ano 17. Aquí na casa hai técnicos xurídicos e asesores. Entendo que no mesmo momento, claro, teria que haber un informe donde, para otorgar a licencia, como as licencias son regladas para que se otorgue conforme a direito, o ordenamento xurídico vigente naquele momento urbanístico. E aquí estamos. É dicir, o que se nos pide agora ao pleno nesta resolución seguir moitas cosas moi graves, quer dizer, a instancias do Consello Consultivo. Os problemas que vai traer isto eu non me quero nin imaginar. A ver en que acaba isto. Porque non se sigue o procedimento legalmente establecido tampouco. O trámite de audiencia non se dou ni sequera a conmutantes nin a todos. Porque
nas controversias jurídicas, evidentemente, eu para poder defenderme, teño que ter conocimento do procedimento, do expediente, para poder facer alegacións e facer as provas pertinentes, cousa que non se fixo. Cousa que non se fixo. A resolución da concesión da licencia era, efectivamente, aquí di que non hai control por parte dos fiscalización dos órganos técnicos, os asesores técnicos na concesión da licencia. Viu aquí. Ademais das concurrencias de caso de nulidade do artículo 47 da Lei de Procedimento Administrativo Común. Incumprimento da normativa de incendios forestais e o seu perímetro. Viu aquí tamén. Falta da chega e de control municipal dun proxecto técnico de prevención e defensa contra incendios forestais. A falta de notificación que falamos antes de daqueles resultados comunicados e a súa condición de interesados no procedimento. E o máis grave, posibles irregularidades na verificación municipal da información achegada polo promotor e na fiscalización técnica do expediente, incluindo corrección de datos, planos e control da adecuación do proxecto ao marco normativo aplicado. Que significa isto? Aquí hai unhas omisións por parte dos técnicos que claman a cierto. En primeiro lugar. Entón, se se trata de completar o expediente, precisar o objeto da revisión do fito da licencia, eu non estou de acordo tampouco que a modificación da licencia que se otorga, que se concede por vostede, señor alcalde, en base a un informe técnico dos técnicos, tanto xurídico como técnico arquitecto, do ano 2024. E teño que dicirlo así claramente. Porque o que realmente hai un cumprimento nesa resolución según un criterio xurídico, a espera de que diga o Consello Consultivo. Según o criterio xurídico, o uso do centro de interpretación vai unido ao uso das cabañas, das 7 cabañas do campamento turístico. Non ten o uso sustentabilidade propia, como se diría aí. Non a ten. É a excepción do artículo 49 da Lei de Procedimento Administrativo Común, porque o acto administrativo está nulidado, está viciado de pleno direito. Está viciado de pleno direito. Todo acto administrativo. Non podemos separar o uso do Centro de Interpretación de Aves Marinas do uso das cabañas. Porque as cabañas foron feitas para realmente de apoio, tal como di no proxecto técnico que aportou o promotor da obra. Quero recordar, viu a sentencia do Tribunal Superior de Justiza de Galicia, a Sala Segunda, a Sección Segunda, na súa sentencia de 2 de outubro do ano 23. Aclarada, que non foi aclarada, foi desestimada a aclaración mediante auto de 6 de novembro do 93. Quero dicir, remitíndose ao fundamento jurídico cuarto, o fundamento do cuarto da resolución. Aí é moi nítida a sentencia. É moi clara. Aplica a normativa, a lei de turismo tamén, e aplica a normativa vixente naquele momento. Os usos na Lei do Suelo de Galicia e no seu reglamento, no ano 16. Quero dicir, por tanto, aquí houve unha desfeita total e absoluta. Mire que me dói decirlo, pero houve unha desfeita total e absoluta. Por tanto, o que se nos pide nesta resolución tamén en posterior resolución que haber que motivar, como digo o señor secretario, incluirse en caixa nas conductas, todas estas condutas que estou dicindo, nos casos de nulidade pelo dereito do artículo 47, apartado 1 do Código de Conduta, nos diferentes supostos, nos diferentes
é moi grave. E xa digo, a espera do que diga o Consello Consultivo, que é a autoridade para emitir os dictámenes correspondientes. E a mí dói dicilo porque non chego a entender que non houbera o que se ven a decir aquí. Podes ir rematando, por favor? Sí, remato, xa remato. Pero en ese senso, entonces chegamos á conclusión de que esta foi unha auténtica perfecta na tramitación dos expedientes e, por tanto, eu entendo de que realmente a posteriori, porque se hai que editar, hai que cerrar outro pleno donde se nos manda incluir os supuestos defectos encaixados no artículo 47 das condutas, das irregularidades que se lle aquí nesta resolución. Non o digo eu. Viu o que é o Consello Consultivo requerir documentación de todo o expediente. E, por tanto, viu auténticas irregularidades. Por eso aquí estamos. Entonces, a responsabilidade que haga que depurar, pois temos que depurar. Vai rematando, por favor. E en ese sentido, non teño máis nada máis que decir. Señor secretario, pode declarar as certas cousas que acaba de decir o compañero do PP. Esto é totalmente procedimental. Ese paso, totalmente. Os supostos de posible nulidade son os que se dime unha parte interesada. Nós temos que levar a cabo a tramitación do procedimento por mandato judicial. Pode ser que as actuacións fosen nulas ou pode non ser, ou en parte. O principio de conservación dos actos é o que seguimos en defensa dos intereses da Casa. Das anteriores corporacións, das actuais, podese argumentar que actuouse conforme a lei. Podemos argumentar que en parte actuouse, en parte non. O Consello Consultivo dictaminará despois os tribunales decidirán. Pero irregularidades, non irregularidades, trámites en cuanto a audiencia, deuse a audiencia, non se deu con todos os elementos. É o que di o Consello Consultivo. Claro, pero retrotraemos o expediente e damos audiencia, non se está a privar. O que continua a resolución, simplemente estamos todos os supostos, pero ao final todos os supostos de nulidade posibles ou de anulabilidade ou que non fosen nulos, realmente os tribunais xa decidiron sobre ele. Sí, eu non dixo máis. Por favor. Eu non dixo máis do que dixo a resolución do Tribunal Superior. Deixa-me falar a señora. Simplemente é que é unha cuestión procedimental porque temos que volver á contestación da solicitud de revisión, pero en realidade xa está resolto salvo o que respeita o plan de infraestructuras. Entón, foi unha cuestión de nós iniciamos o expediente en base á sentencia do Tribunal Superior e non en base á solicitude dun señor que pedía revisión de oficio. Ese foi o problema que tivemos. Entón, temos que retrotraer e levar a cabo uns pasos que xa por mismo se desjudiciaron. Pero non... Eso, por aclarar o que é estrictamente xurídico, por suposto, despois as consideracións políticas e demais non son cosa... Claro, obriga o Tribunal Superior de Justicia de Galicia a entoar, a tramitar, a resolver en un plazo o expediente de nulidade da licencia. Correcto. E agora o que temos é deronnos un plazo de 2 meses para levar a cabo as correccións que nos solicitan. Tamén solicitamos unha ampliación porque 2 meses non eran suficientes, tendo en conta que tivemos que facer unha labor case arqueolóxica de búsqueda de algúns documentos nos arquivos A única cuestión sería que se non entrásemos en plazo habería que retrotraer e iniciar un novo expediente, pero estaría aí o mandato judicial, habría que facerlo de novo por non ter que repetir uns pasos, pero vamos a tratar que amplíe o plazo, que dixeronnos que é moi probable ou absolutamente probable que non lo conceda. Entonces sometemos a votación